blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Ridomil Gold Combi, fungicida sistémico contra o mildeu. Ridomil penetra na planta en tan só 30 minutos, polo que non é lavado pola chuvia. Ridomil é a mellor alternativa de tratamento para os primeiros crecementos do viñedo, xa que protexe mesmo os crecementos posteriores. Ben formulado co novo sistema Pepite, moito máis sinxelo de medir e mesturar. Ridomil Gold Combi, o fungicida. É un produto Singenta. Máis información na nosa web. Promover e protexer a calidade diferencial dos produtos alimentarios galegos acollidos aos distintos indicativos de calidade. É o obxectivo principal da Axencia Galega da Calidade Alimentaria, AGACAL, un ente adscrito á Consellería do Medio Rural que traballa en 3 liñas de actuación. Que digamos esas 3 liñas de actuación que se fundamenta a súa existencia, que é esa parte da calidade diferenciada, aqueles produtos galegos que están amparados por unha norma europea de calidad diferenciada, que son as denominacións de orixen, indicacións xeográficas protegidas, ou as dúas certificacións que temos que fan referencia ao sistema de producción, que estamos a falar de agricultura ecolóxica ou artesanía alimentaria. A segunda línea de traballo da Axencia ten todo que ver coa investigación e innovación no eido agrario. Digamos, desde a Axencia se está xestionando toda, capitanando e liderando esa investigación no eido agrario, a través dos 6 centros que temos de investigación, tanto o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo como a Estación de Viticultura e Enoloxía de Galicia e as súas digamos, entidades asociadas. Que unha delas está aquí ao lado. Aquí en Ribadumia. E a terceira pata da Axencia está a formación agraria. A Consellería de Medio Rural temos eses centros de formación e experimentación agraria. Neste labor vai da man dos consellos reguladores apoiando o seu traballo e garantindo que as súas producións cumpren cos maiores estándares de calidade. Nalgúns casos, a propia axencia é a que o xestiona, non así nos sectores con maior capacidade, como é o caso do vitivinícola. En moitos destes consellos reguladores que a día de hoxe están, destes 36, é a propia axencia que fai a súa labor de control e certificación desa calidade desos consellos reguladores. Hai unha representación lóxica do propio sector, dos diferentes produtos que están amparados por esa calidad diferenciada, pero, digamos, é a axencia que ten, digamos, toda a xestión e a capacidade deses consellos reguladores. Hai outros, e aquí temos un de referencia moi preto, como é a denominación de orixe en Rías Baixas, que o propio sector ten esa capacidade, xera esa actividade económica detrás na propia actividade da produción de viño amparado pola lei Rías Baixas, pois que ten a súa propia capacidade de xestión, de autoorganizarse, ten a súa propia estrutura e persoal propio, e son os que dirimen o día a día do propio Consello Regulador. Aí o papel que xoga a Axencia é supervisar e controlar, digamos, que o que fan este Consello Regulador pois está respaldado e amparado por todas as normativas
e facemos unha supervisión e un control de toda a súa actividade. Para apoiar este labor dos consellos reguladores, a Agacal conta con 3 liñas de axudas. Unha delas está dirixida a cubrir os gastos de funcionamento destes órganos. Outra incide sobre o sistema de control da calidade e certificación dos produtos amparados. Finalmente, a terceira, a máis dotada a nivel orzamentario, céntrase nas accións de promoción. Dende a Axencia sacamos unha liña de axudas todos os anos. Curiosamente, onte foi aprobado no Consello da Xunta o anticipado de gasto da convocatoria de axudas que vai ser para a anualidade 2026. Son 3.200.000 euros que se poñen a disposición dos diferentes consellos reguladores para que presenten as súas propostas e líneas de acción referenciadas á promoción. Entón, bueno, esa é unha aposta clara e decidida da Consellería, onde poñemos en mans do propio sector a axuda financiera para que les leven a cabo as accións que baixo, amparadas pola normativa europea, porque tamén hai que decir que estas axudas veñen co cofinanciamento da PEPAC, dos fondos europeos, e están orientados para a promoción nos mercados interiores, é dicir, ao mercado europeo. Estas actuacións dos consellos reguladores complementanse con iniciativas propias impulsadas dende a Agacal. A maiores de todo isto, pois, a Axencia directamente tamén leva a cabo outras accións de promoción de todo o sector. En total, para o ano 2026 temos un orzamento de 10 millóns de euros para todas as accións de promoción que se desenvolven dende a Axencia para todo o sector. Estamos nos referindo a asistencia, presencia de feiras internacionais, como pode ser, a ProWine, que va a ser a seguinte que vai vir internacional dentro do sector do viño, ou a Barcelona One Week, por dúas feiras específicas do sector do viño, pero despois estamos en Alimentaria Barcelona, en Gourmets, outras feiras de carácter nacional, e tamén do ámbito autonómico galego, e esas accións de promoción deses produtos, en onde facemos un mix de todos os produtos que ten esa calidad diferenciada, pois son accións que se fai directamente á Axencia, contando, lóxicamente, con ese apoio e participación dos consellos reguladores. Como actor principal no sector agroalimentario galego, a Agacal é consciente do papel que xoga a Unión Europea. Máis recursos para a promoción e menos burocracia son as principais reivindicacións. Todos os recursos son escasos e é necesario, en clave promocional, e dar a coñecer esas accións que son necesarias. Estamos a falar que no contexto galego, no sector do viño concreto, son unhas denominacións pequenas en cuanto a tamaño, se o miramos no contexto internacional do mundo dos viños. Entonces, claro, facer competitivos e facer un posicionamento no mercado dos viños galegos, require ter pulmón financiero detrás para poder ter esa presencia promocional. Entonces, eso é unha das primeiras reivindicacións. Outras das que se suele plantear o tema administrativo, o tema de burocracia, de normativas que se requiren tanto para a propia realización das diferentes accións
como noutros eidos e noutros ámbitos de actuación do propio sector. A cabeza o tema de aplicación de fitosanitarios ou outro tipo de cuestións que son problemáticas para o sector. Porque se hai algo que teñen claro dende a Axencia Galega da Calidade Alimentaria é o papel fundamental do sector á hora de fixar poboación no rural. De aí a importancia de facer da agroalimentaria unha actividade productiva rendible. Fundamental e importante, porque realmente moitas destas zonas onde se producen os alimentos pues inevitablemente están vencellados estes entornos rurais, e se ben é certo que Galicia é maioritariamente rural, bueno, pues este tipo de produtos veñen a refrendar que as zonas de produción, o feito de que se poda seguir producindo e sobre todo esa comercialización destes produtos, con eso ese apoio para poder dar saída comercial a esa calidad diferenciada, é dicir, poder posicionar no mercado os produtos galegos con esa calidade, é fundamental pues, para que todo este tipo de xente que está detrás de todos este tipo de produtos teña esa fixación de poboación no rural e, sobre todo, vexan unha oportunidade de poder seguir mantendo a súa vida nun entorno rural. Tamén no mundo do viño, un sector que a nivel galego sostén a máis de 10.000 familias. No sector vitivinícola non solamente temos que estar pensando nas bodegas que forman parte das distintas 5 denominacións de orixen e as 5 ISPs, que estamos a falar dunhas 400. Temos que estar pensando que detrás hai uns 10.000 viticultores que teñen a súa fonte de ingresos principais ou complementaria desa producción. Entonces, que mellor esforzo en poder ter un sector vitivinícola forte e, sobre todo, esa promoción, desa comercialización, axudar a esa comercialización e posicionamento do mercado deses viños de calidad galego, porque detrás estamos apoiando o sostenimento desas 10.000 familias que teñen unha renta nesa produción de viño ou pequenas adegas. Para en parte o principal desafío que afronta o sector agroalimentario de cara ao futuro é a remuda xeracional. Creo que pode ser un dos problemas por toda a incidencia que vai ter despois, claro. Que un pouco o abandono ou deixar de producir estes produtos. ¿No? Cada vez máis estas zonas de produción galegas na zona rural pues, está quedando con menos poboación, custa facer ver, digamos, pues, que realmente que son oportunidades de vida totalmente viables, totalmente modernas, actualizadas e innovadoras. O sea, non temos que quitar ese concepto peyorativo de traballar no eido agrario, o eido agroalimentario, que é perfectamente, bueno, totalmente realizable, que non ten nada que envidiar. Claro, e que ten que ser rentable tamén, non? Ten que ter renta... A día de hoxe, os datos dos que están producindo, que son viables e rentables. Entonces, o que temos que intentar é conseguir que moitas destas producións que podan asegurar ese relevo xeracional. ¿No? Esa falta de mão de obra acompañado neste tipo de sectores pois é outra das preocupacións que pode levar a desincentivar o feito de que se podan traballar neste tipo de produtos por poñer o tema da viticultura, que sabemos que é intensivo na época de recollida, pois está habendo problemas crecentes de atopar mão de obra suficiente en determinadas épocas do ano pues, para desenvolver esas labores que son necesarias. Claro. Entonces, este problemática pues, pode levar ou arrastrar o efecto abandono, o efecto de deixar de atender esas producións. Uns produtos que se teñen gañado o seu oco e prestixio en mercados de todo o mundo, cos consumidores sabendo que o selo Galicia Calidade é unha garantía total. Que en Galicia temos produtos de calidade, que esa Galicia Calidade non solamente está no ideario dos galegos, sino que cando se sai fora de Galicia Calidade está identificado cos produtos agroalimentarios sobre todo, e que hai que aproveitar ese bo facer dos produtos e as producións galegas, porque aí fora hai xente que está disposta a pagar e a mercar eses produtos galegos. Se conseguimos isto e non lo creemos, pois temos tamén garantido de que se pode seguir mantendo un sector, porque todavía queda moito camiño por percorrer dentro do sector alimentario. Todavía, e iso creo que tamén un halo de esperanza e de estímulo para poder seguir traballando, porque queda moita innovación que facer, moitos novos produtos, e os galegos temos ese don tamén de, históricamente, de ser unhos referentes na produción agroalimentaria e, pues que podamos seguir traballando e poder seguindo, como decíamos, mantendo vivo o noso rural e a nosa produción agroalimentaria. La innovación y el compromiso con la excelencia en todos los sistemas de la bodega aseguran un control riguroso de la calidad, desde el viñedo hasta la botella. Asentada en sus raíces, Pouza do Rei se posiciona como una bodega innovadora. La búsqueda constante de la excelencia y el compromiso con un albariño de gran personalidad marcan el camino hacia un futuro prometedor. Pouza do Rei,
Garantía de calidad, territorio y tradición. A directora xeral da Axencia Galega de Desenvolvemento Rural da Consellería do Medio Rural, Paz Rodríguez, acompañada polo alcalde de Crecente, Julio César García Luengo, visitou a adega Vilarbín para poñer en valor a liña de axudas para proxectos de investimentos en actividades non agrícolas, dotadas na convocatoria de 2025 con 2,1 millóns de euros. Vilarbín é unha das 56 beneficiarias, cunha subvención de máis de 26.000 euros, coa que desenvolverá a súa actividade na elaboración e embotellado de viño escumoso amparado pola denominación de orixe Rías Baixas. Do total de beneficiados, 20 empresas desenvólvense no sector da transformación e comercialización de produtos agroalimentarios. Ademais, estas subvencións van permitir consolidar 552 postos de traballo e crear 56 novos empregos. Ademais, a directora xeral tamén comprobou o estado doutra serie de actuacións da Consellería en materia de infraestructuras rurais en Crecente, cun investimento de máis de 100.000 euros. Neste sentido, visitou as obras de mellora do camiño de Paradela de Angudes, proxecto incluído no Plan Marco da convocatoria 24-25, en no que se investiron máis de 54.000 euros. Por último, trasladouse ata Outeiro de Ribeira, onde se executou unha actuación dentro do Plan de Infraestructuras Rurais, a través do cal se ampliou un camiño de 60 metros de lonxitude, cunha chega superior aos 48.000 euros. Blanco como el azul del mar. Blanco como volver a empezar. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno. O Albariño Condes de Albarei 2024 foi distinguido coa medalla de ouro pola prestixiosa guía de vino cotidiano, situando dentro do cadro de honra da guía. Máis de 800 referencias son incluídas nesta nova edición, onde Albariño Condes de Albarei destaca como un dos mellores viños deste 25-26. Esta non é a única distinción recibida durante este ano por parte do Albariño Condes de Albarei, xa que tamén foi galardoado como mellor viño novo de España nos premios Baco ou erixirse como mellor albariño, mellor branco e gran Baco de Ouro Luis Hidalgo. A guía del vino cotidiano está publicada por Opus Wine, editora da revista especializada Mi Vino. Un panel de cata profesional é o que realiza unha rigorosa selección dos viños, onde se destaca a relación calidade-prezo. O Albariño Condes de Albarei elaborase a partir das uvas procedentes das pequenas parcelas dos seus viticultores, situadas dentro do Val do Salnés. Condes de Albarei é un reflexo da súa contorna, do océano e a ría, do chan e o clima atlántico. Todo iso imprime en cada botella deste albariño o terroir do Val do Salnés. O Albariño Condes de Albarei é o buque insignia da súa adega e recoñecido como un viño emblemático dentro da denominación de orixe Rías Baixas. Elaborado a partires de mostos flor para extraer a maior expresión aromática e gustativa da uva albariño, esta anada destaca pola súa intensidade aromática, con moita froita en nariz e unha boca fresca, envolvente e tamén aromática. Un viño perfecto para maridar con peixes, mariscos ou arroces. O Grove acolleu a pasada fin de semana o Congreso Europeo de Confrarías Enogastronómicas. A cita arrancou o venres de xeito oficial, aínda que os 350 participantes de ata 7 países diferentes de todo o continente xa foron chegando ao longo de toda a semana. De feito, aproveitaron para visitar o Grove, pero tamén Pontevedra, Combarro, Lalín e Santiago, e mesmo percorreron en barco a Ría da Arousa. O sábado, o Auditorio Municipal acolleu conferencias centradas no turismo enogastronómico en Europa e na cultura culinaria de Galicia. Tamén se entregaron os premios Aurum 2025. Outro dos pratos fortes da programación celebrouse na Lonxameca. Aquí as diferentes confrarías participaron dunha exposición con degustación de produtos agroalimentarios europeos de calidade amparados polo Consello Europeo de Confrarías, como é o caso do Centolo do Grove. 350 personas de 7 países que se están alojando en hoteles de Ogrove, que están comiendo y cenando en restaurantes de Ogrove y que por lo tanto estamos generando una actividad turística en Ogrove, recalco, en el último fin de semana de noviembre. Esto creo que es
un tipo de acciones, un tipo de eventos que son ejemplares en cómo se pueden acometer proyectos que en el invierno también permitan a Ogrove destacar como un destino turístico en general y muy particularmente como un destino gastronómico, que es un poco en lo que nos basamos. En el Congreso se van a impartir los premios Europa Excellence Enogastronomic. Son los premios muy acreditados desde hace 22 años, que distinguen por lo que es la gastronomía histórica. Van a caer 4 premios en esta región. Ahí lo dejo. Uno como la mejor región turística gastronómica de toda Europa y 2 premios que van a salir. Yo no puedo anticiparlos porque se van a saber en el Congreso, pero os dejo a todos ustedes que vengan por allí porque van a caer otros 3 premios más. Es un encuentro de personas que comparten la mesa, evidentemente, compartimos la mesa. Es un encuentro de pueblos donde la gente habla, las personas hablan, se dan a conocer, se crean amistades, se crean vínculos entre pueblos. Acaba de decir el presidente, pues mira, vamos a juntar a lo mejor el Grove con la otra parte del Atlántico. Esto es unir pueblos, unir culturas, unir historias. Agricultor, chegou Ampexio, a peza clave para controlar o mildeu no seu viñedo. Grazas aos seus innovadores modos de acción, Ampexio converterase nunha ferramenta esencial nos programas de tratamentos de viñedos. Ampexio, o fungicida sinérxico e sostible fronte ao mildeu da vide. É de Singenta. En el corazón de nuestra tierra, donde el sol acaricia cada racimo, nace un vino excepcional. Con pasión y dedicación, seleccionamos las mejores uvas, creando un equilibrio perfecto entre tradición y modernidad. Descubre la esencia de Bouza do Rei, un vino para saborear y brindar. Bouza do Rei, garantía de calidad, territorio y tradición. Blanco, como un amanecer. Blanco como el verde de las hojas. Blanco como decir sí quiero. Blanco como ninguno. Denominación de origen Rías Baixas. Albariño como ninguno.